conectando un pouco con algunhas das reflexións que saían antes, que necesito dicilo porque hai cousas que venen de vello, nunca mellor dito, que están aí e que estaban antes de Altri. Altri é a consolidación, sí, dunha política moi dirixida, aliñada co capital e aliñada con uns intereses que son compartidos por ambas as dúas partes, non? Con el poder nos hemos encontrado e a separación entre política e poder económico non existe. Non, esa é a realidade. Cal é a cuestión? Dicía Alejandro, a falsa sensación de seguridade é a baza coa que se xoga, aludindo constantemente ao carácter garantista dunha lei ambiental. Din os sabios das aldeas, o que fai a lei fai a trampa. Isto é así. Que ocorre? Que a nivel de marketing é o que está permitindo que, como estrategia de comunicación, funcione. Funcione, por qué? Porque como nos van a deixar desvalidos, non? Se hai leis é para que se cumpran, as leis son estrictas, porque todos estamos sempre baixo a influencia de leis estrictas, non? Sentimos sempre que estamos regulados por todo, que temos que cumplir con moitísimas normas, con moitísimas leis, e como neste caso vai ser distinto. Un erro que temos que ven de atrás e que ten que ver tamén coa cuestión cultural e de educación, non? E hai outra cousa que para mí é moi importante, que ten que ver co modelo de territorio, co modelo de xestión dese territorio. Eu non son anti-industria, eu teño unha industria, nunha aldea de 5 habitantes censados, que é a miña unidade familiar. Vale? Temos 2 centros de traballo, 7 postos de traballo directos e, perdín a conta, dúcias de postos de traballo indirectos. Transporte de mercadorías de entrada e saída diario. Nunha aldea non temos fochancas, temos unha fochanca con cemento. Entón, eu non son anti-industria, e son a primeira en defender que o interior galego necesita un desenvolvemento industrial localizado e ligado ao territorio, porque iso que nos vai permitir rentas dignas, porque eu teño que comer. E quedar aquí non pode ser unha aposta de sacrificio, porque no momento no que a entrega, o compromiso e a responsabilidade se converte en sacrificio, acabouse todo e as aldeas péchanse. Non podemos romantizar o rural, as nosas aldeas, porque iso xa o fan desde as cidades, iso xa o fan dende os despachos, fan dende Madrid, dende Bruselas e dende a Xunta de Galicia. Ese discurso literario é o que arruinou as nosas aldeas. Para vivir nas aldeas hai que fixar actividade económica. Se non podemos traballar, non podemos vivir, porque non vivimos do aire. Vivimos da auga que nos dá de beber, que necesitamos. Precisamente, as novas xeracións somos as máis irresponsables e máis descoñecedoras dos ciclos da auga. Os nosos avós e avós sabían xestionar a auga, sabían do seu valor, e tiñan un respeto e un compromiso non escrito que lles permitía garantizar o uso da mesma. Estamos en Galicia chove moito, e moléstanos ás veces que chova, porque nos arruína plans, pero non somos conscientes de que o que non temos é garantido o acceso a auga potable, que vai ser a gran clave no futuro. Entón, necesitamos un modelo industrial, pero non este modelo industrial. Que curioso que a Xunta nunca se lle ocorreu pensar nun modelo industrial ligado ao agro, non? Porque temos moito leite, temos moita carne, temos moita produción vegetal, pero non temos industria transformadora. E as industrias transformadoras son as que valorizan as producións, e a valorización das producións é o que representa rentas dignas. Non se trata de vivir, trátase de vivir con garantías. Eu teño que ter un soldo, porque non me podo quedar a vivir polo romanticismo de vivir nunha aldea. Eu non estou nunha aldea por romanticismo. Eu estou nunha aldea por legado, porque son parte do proxecto que os meus pais levantaron, porque nacín entre vacas, e porque, ao igual que moitas mozas e mozos, estudiei gracias ás miñas vacas, que foron as que pagaron a miña carreira universitaria. E regresei á aldea nunha imaxe de fracaso. E ese foi o momento no que saltou o meu clic mental, de tristeza, non de prepotencia. A tristeza de ver que todos os meus veciños e veciñas entendían que o que eu estaba realizando era un paso atrás, un paso de fracaso. E isto non foi hai 60 anos, foi hai 10. Esa é a triste realidade. E a triste realidade é que normalmente todo o que se vincula a nós e a nosa forma de vida e traballo é máis romántica e literaria. E iso tamén lle vai moi ben á Xunta, porque permite vender o discurso do progreso. Hai estes pobriños que, muxindo vacas, conseguiron sacar as cortes das casas, agora xa teñen os seus establos, pero somos as explotacións do Estado con menos base territorial por unidade productiva, o cal compromete a nosa viabilidade. Non temos un modelo industrial ligado á nosa produción primaria, todo o valor vaise fora. E insisto, se non fixamos actividade económica non temos vida nas aldeas. Por moito que nos esforcemos, non podemos quedar se non podemos vivir, non podemos quedar se non temos pediatras para as nosas fillas, porque criar nunha aldea non é romántico.
no entorno da natureza, paseando polos prados. Criar nunha aldea significa que eu teño que ter recursos para criar a miña filla. E quero facelo. E non quero que me expulsen. Porque o gran problema é que temos dereito de vivir onde vivimos. Eu levo reclamando 10 anos ese dereito. Montamos un proxecto industrial ligado á nosa produción primaria, loitando contra todo e contra todos. Un proxecto que nos levou case 6 anos parir. Foi o parto máis duro, máis difícil, pero máis satisfactorio da miña vida. Casi máis toda a miña filla. Tivemos que reclamar servizos. Tivemos que explicar que éramos viables, que éramos rentables, porque non se entendía o de montar unha industria nunha aldea. Porque non se entendía o de pechar o ciclo, non se entendía a economía circular. Entendemos a economía circular en outros casos, pero nestes non. Eu tive que explicarle a Xunta que era rentable. Porque a min chamaron un día pola mañá, ás 9 da mañá, en relación á solicitude dunha axuda para pedirme que desistira, porque era imposible que o meu negocio fora viable. Aí é onde está. Eu sou a persoa máis creativa que vos podedes imaginar. O sea, poño ilusión e ganas en todo o que fago, porque senón non estaría onde estou. E teño unha sensibilidade que espero nunca me falte, porque o día que me falte probablemente sexa porque colla a maleta e teña que marchar. Pero non vivo dese romanticismo, vivo do meu traballo. Un traballo digno, un traballo de entrega, de compromiso, pero que non pode ser un traballo de sacrificio. O sacrificio fixeron os meus pais. Pero con ese sacrificio construíron o meu legado, que é o meu modo de vida. E sobre ese modo de vida articulamos o noso traballo e o noso futuro. Este modelo territorial e de xestión territorial que ten que ver cos famosos eucaliptos, que se consolida con Altri, é moi anterior a Altri. Eu vivo nun reducto de resistencia á plantación de eucalipto. Eles teñen moi estudado. Incentivar ese modelo de xestión territorial é moi doado, porque económicamente é moi rentable. E isto é unha obviedade. Pero é algo dirixido. Entón, poñemos as ferramentas, permitimos, facemos a vista gorda e que as propias veciñas e veciños actúen de xuíces e policías. Somos os veciños os que temos que denunciar unha plantación ilegal. Somos os veciños os que temos que dicir a Xunta que non se está cumprindo a lei. E a Xunta o único que ten que facer é mirar cara ao outro lado e dicir que non hai recursos nin axentes suficientes para velar porque se cumpra a normativa. Esa é a realidade. E a realidade que desgraciadamente descoñece moita xente. Sabedes que estamos cunha moratoria en vigor que limita as plantacións de eucalipto naquelas superficies onde previamente non existía este tipo de cultivo. Nunca tanto eucalipto se plantou. E digo aquí unha presidenta dunha comunidade de montes, que me teño que enfrontar moitas veces a veciños e veciñas, coas lágrimas nos ollos, porque son os meus veciños e as miñas veciñas. E é moi duro que desde arriba fagan que nos enfrontemos á nosa comunidade. Por iso, non miremos ao sector agrogandeiro con discriminación, con prexuízo. Somos todos necesarios, somos modelos moi distintos sobre o territorio, pero que non nos engane. Galicia é un modelo de gandeiría extensiva e familiar. As macrogranxas en Galicia non existen. Non existen. E non podemos confrontarnos cunha parte da nosa realidade, da nosa propia historia. Porque se prescindimos desa parte da historia estaremos máis sós. Necesitamos que eles tamén entendan que esta loita é conxunta. Por iso, eu que estou rodeada de gandeiría que non é ecolóxica, non podo mirar os meus veciños por enriba do ombro. Necesito entender por que eles ven viable este proxecto. Necesito entender que é o que falla. Cando é un ataque e unha agresión, tamén o seu modelo de vida e o seu modelo de traballo e o que están facendo, porque tamén é unha agresión ao legado que eles van deixar os seus fillos e fillas. Non estamos en loitas distintas. Se a percepción é distinta é que algo está pasando, e o que está pasando é que non somos capaces de chegar tamén comunicando, informando. É un modelo de desenvolvemento que está incitado e dirixido desde hai décadas. Altri é soamente a consolidación do que queren facer con nós e do que lles está resultando moi doado facer, porque efectivamente, canta menos xente, cantas menos persoas, menos molestias. Esa é a triste realidade. Pero para quedar necesitamos garantías, porque de outro xeito seguiremos vendo como se pechan aldeas. Eu teño 35 anos, nací nunha aldea que non era moi grande, pero na que había 5 casas abertas. Hoxe solamente está a miña. As aldeas que están pegadiñas a nós cerráronse xa nos últimos 5 ou 6 anos. Iso non ten retorno, porque sabedes cal é a diferencia entre o rural de Galicia e o rural de Castela? O verde. Cando unha aldea se pecha, cando unha casa se pecha, a natureza fai o seu traballo. E o seu traballo é seguir ocultando e deixando baixo a sombra. As historias de vida, as historias de traballo, a sabedoría e o coñecemento. Recuperar iso é solamente unha ilusión da Xunta de Galicia e das súas aldeas modelo. O resto, a nosa realidade.
Gracias.